Boa tarde. Antes de nada, comentarvos que maña, ás 4 e media, antes da conferencia da tarde, vai haber eh, unha presentación de dous libros, un de Martín González Fernández, o discurso filosófico da poética política, e outro, eh, bueno, outra presentación vai na facer Jorge de Zendón Conde, eh, sobre o libro Mateo Ricor, Tratado da Amizade. Comentarvos que tratase estes dous libros son un traballo de profesores e alumnos da Facultade de Filosofía están coeditados entre humus e o Seminario Estudios Galegos entón para que o máximo número de xente se anime Vale, imos comezar entón antes de nada, moitas grazas a todos por estar aquí e imos alo entón Dende aula castelao cremos que pensar sobre a saúde na actualidade é pensar nas tarefas que ainda están pendentes. Referímonos a tarefas éticas, sociais e políticas sen completar no ámbito da saúde. Ao longo desta semana estamos a tratar moitas destas tarefas pendentes, a ecolóxica, a da xestión económica, mas esta tarde toca centrarnos na xustiza e autonomía no campo sanitario. Precisamente para falar desta cuestión, temos o placer de contarose coa presencia de José Antonio Seoane, que ten estudado este campo en profundidade. Fai unhas décadas, e por influencia anglosasona, aparece no ámbito sanitario o modelo do autonomismo como reacción ao paternalismo. Este enfoque constitúe un novo modo de abordar as relacións clínicas e o coidado da saúde. José Antonio Seoane ven traballando no dito enfoque nos últimos anos máis importante resaltar que non só ven traballando nesta cuestión dende o ámbito teórico, senón tamén dende o espazo práctico e eh, transformador da realidade. Outros intereses e líñas de investigación de José Antonio son a transformación dos sistemas jurídicos, a bioética, a argumentación jurídica, os dereitos humanos, a dependencia e a discapacidade, as decisións ao final da vida, a obxección de conciencia sanitaria, a intimidade e a confidencialidade. Mais cabe resaltar que todas estas cuestións son abordadas polo poñente desta tarde, dende aposta por unha medicina máis humana, é dicir, dende aposta pola dimensión humana do proceso de enfermidade e curación. Mostra do compromiso de José Antonio Seoane por loitar por unha maior sustiza non só no ámbito teórico, senón tamén no práctico e legislativo, é a súa trasectoria profesional. José Antonio do, é doutor en Dereito pola Universidade da Coruña e experto en Bioética Sanitaria, Universidade de Complutense de Madrid. É tamén profesor titular de Filosofía do Dereito na Universidade da Coruña, coordinador do Grupo de Investigación Filosofía, Constitución e Racionalidade, becario da Fundación Alexander von Humboldt, ademais, batalla nas tarefas pendentes no ámbito sanitario das que falábamos ao principio desta presentación, eh, no seu posto de presidente do Consello de Bioética de Galicia. Dito todo isto, eh, só resta dar as grazas a José Antonio por aceptar a nosa invitación. Aula Castelán. Boa tarde a todos e, bueno, moitas grazas por acompañarnos na, nesta sesión. Moitas grazas a, a Aula Castelao de Filosofía e, bueno, e a Monse Bragado pola, pola invitación, por encabezar esa invitación e polas, pola súa hospitalidade e agarimos durante todo o proceso de invitación e, bueno, que hoxe ratificaron desde que cheguei a, a Pontevedra. Para min, o, o, teño que ser eu agradecido por formar parte do do claustro de relatores, conferenciantes e participantes nestas semanas galegas de filosofía que son como un oasis no medio do noso territorio galego para falarmos de filosofía e, e poder debatir tranquilamente. E todo iso con a continuidade ao longo do tempo que o fai aínda máis máis precioso. Eu vou falar da a partires da discapacidade da dependencia deses dous trazos da, da natureza humana, non todos compartidos, pero un deles sí que é a dependencia, indudablemente, de como a evolución de, da noción da discapacidade a dependencia muda o concepto de saúde, pero muda sobre todo dous piares decisivos para entender as nosas sociedades occidentais contemporáneas, que son a autonomía e a justiza. O xe que, en realidade, eu aproveitarei a noción de discapacidade ou o significado que temos dado socialmente a discapacidade para ver como evolúen os nosos conceptos de justiza e autonomía. E máis ainda, direi que, grazas á discapacidade ou á reflexión sobre a discapacidade e a dependencia, entendemos mellor é dun xeito máis completo o que é a xustiza e a autonomía. Este é o objetivo da, da sesión que logo poderemos discutir. Xa saben quen son. Dizer, Platón á esquerda, Prometeo á dereita. O mito de Prometeo é o que explica o meu deseño da sesión. O mito de Prometeo tal como conta Platón no Protágoras. E aí Platón vou vou resumilo brevemente, ainda que se coñeza, pero polo feito de contextualizar a sesión. Cando chega o momento de crear a aos seres vivos que están na terra, Zeus encarga a Prometeo e Epimeteo que doten a todos os seres vivos de certos atributos que lles permitan, bueno, levar a súa vida adiante. Pero din que o fagan o seu xeito, non? do xeito que consideren conveniente. Epimeteo Pimeteo pide a Prometeo que sexa que sexa el que non faga e que Prometeo limite sea a examinalo. Bueno, Epimeteo faino razoablemente ben. Entón, ao forte dalle efectivamente fortaleza, pero resta velocidade, por exemplo. Ou ao rápido dalle debilidade de xeito que podan levar unha vida máis ou menos equilibrada. Despois, presta atención non só as necesidades que teñen que ver coa realidade, senón tamén as estacións do ano, e polo tanto, equilibra as condicións deses seres para que se podan proteger do frío, pero ao mesmo tempo do calor, en función da evolución do tempo. Bueno, o caso que Pimeteo é tan xeneroso que cando chega o ser humano non lle queda nada. Eh, que facer? Bueno, Prometeo non pode acudir a Zeus e deixa ao home está a espido, non ten armas, non ten cobertura, non ten nada. E o que acude é a Efesto e Atenea e consigue algo para eles. Non, non ten saber político, pero coincide que pode obter o lume. Bueno, o caso é que comeza a dotarlle algo ao ser humano. Empeza a pertrechar ao ser humano o ser humano que é o primeiro animal simbólico, nos di aí de alguna forma, ainda que fala da creenza nos deuses, e, en todo caso, permítelle resistir á realidade, pero ainda carece dun don que é moi importante, dice ele, que é o sentido político, que pode, o que pode proporcionar Zeus mistura o coa... Entón, diceus, que isto é moi preocupante, porque maliater esas condicións que tiñan, en certo modo, os outros seres vivos, o ser humano é máis menesteroso e necesita ese sentido político para poder formar as cidades, para poder formar as comunidades políticas e, sobre todo, para resistir nesa natureza que, en principio, é hostil. O ser, o ser humano é radicalmente dependente. Fala con Hermes e dille tes que facer algo temos que facer algo para salvar os seres humanos. E para iso, encomenda a Hermes que lle autor dos seres humanos dous dons ou dúas características. O sentido moral, aidos ou aidos, e a xustiza, di que. Aidos, traduzo por sentido moral porque me convén, obviamente me poden reprochar esa traducción, que non é necesariamente miña, é válida tamén na traducción de gredos por coller outra, non? Pero é a que, me, é que mellor me convén, non me vou poñer agora co sen, o que significa, digamos, un sentido moral que, en todo caso, como tal termo amplo, vale para ser concretado semánticamente en función da historia. Na etapa platónica teria un significado distinto, probablemente teria que ver máis coa honra, con outras cousas que hoxe en día non ten. E a xustiza di que? E di algo que é importante. A diferencia do resto dos dons, Zeus dille reparte a todos por igual e non deixes a ninguén sen eses dous atributos o sea, todos teñen que ter sentido moral e todos teñen que ter justiza e máis aínda que non teña isto que sexa expulsado da cidade por así dicilo hai outros atributos que temos nós outras características que poden repartirse de xeito desigual. Pero hai dúas circunstancias que nos humanizan e nos diferencian do resto dos seres vivos que deben repartirse por igual en toda a cidade, que son o sentido moral, que ao final vai me levar ao tema da autonomía, porque somos posilustrados, e a justiza. Bueno, este mito explica que é o que ten pasado nas nosas sociedades coa discapacidade a discapacidade ten sido excluída, as persoas con discapacidade teñen sido excluídas do reparto ao longo de toda a historia. A xustiza non chegaba a elas, o sentido moral, a autonomía non se lle recoñecía e por iso me parece que a discapacidade e a dependencia son un exemplo de como a evolución das sociedades permite explicar que o reparto igualitario e a todos universal de sentido moral. Neste caso, traducirei xa por autonomía e xustiza é a mellor forma de configurar unha sociedade. Por iso vou falar de discapacidade. Pero non só de discapacidade en xeral, senón de discapacidade no contexto desta xornada. E falar de discapacidade, xustiza e autonomía nesta xornada é falar de saúde, filosofía e saúde. E fíxense Curiosamente, cando pensamos o significado contemporáneo da saúde, vemos que non se pode entender o que é a saúde senón o combinamos con eses dous valores que iniciaban antes, a autonomía e a justiza. A saúde é unha necesidade, necesidade humana universal, pero sobre todo é un ben, é algo valioso para os individuos e para as comunidades. Todas as comunidades e todos os individuos entenden que a saúde é algo valioso. Aínda que o significado do que é saúde varíe dunha comunidade ou dun individuo a outro. Bueno, pois hoxe en día, unha forma razoable, e o meu modo de era máis correcta de entender o que é saúde, é algo parecido ao que dí a Clasificación Internacional do Funcionamento da Organización Mundial da Saúde. Cando se fala normalmente a definición da saúde da Organización Mundial da Saúde, se lembra a da súa constitución 1946, estado de perfecto bienestar físico, social psicolóxico e social. Isto é un disparate desde o punto de vista humano, porque é algo inalcanzable e probablemente indesexable. Pero esa definición xa foi deixada atrás pola propia Organización Mundial da Saúde, que hoxendía nos di que saúde é a capacidade de xercer unhas actividades humanas básicas para lograr os fins vitais. Fíxense que unha definición, en certo modo, formal, non nos está a dicir que é o que temos que facer, o cal debe ser o noso fin vital, senón que termo saúde é termos capacidade para desenvolver a nosa vida, para ter unha vida satisfactoria. Iso é ter saúde. É unha noción moi ambiciosa, ainda así, pero polo menos non unha noción inalcanzable. É un ideal normativo, pero un ideal que podemos alcanzar. Claro, un conxunto de capacidades. E as capacidades non son só atributos que eu teño, porque a miña saúde non depende só de min, senón tamén da contorna na que eu vivo, en a que eu nacín e desenvolvimento. E por iso, para entendermos ben o que é a saúde, necesitamos tomar en conta un elemento que o que se chaman os condicionantes sociais da saúde. Isto é, os factores económicos, ideolóxicos, políticos, que determinan o meu crecemento e a miña vida. O tipo de educación que recibín, o contexto económico, as ideoloxías o territorio onde vivo, porque eses determinantes van facer posible que a miña saúde se xa maior ou menor, que as miñas capacidades vitais sexan maiores ou menores. lo tanto, hai un elemento individual e un elemento contextual na definición da saúde. Iso non que ten que ver, polo tanto, co individuo e coa sociedade, co que ten que ver coa autonomía, digamos. E respecto da justiza, unha afirmación normativamente máis forte é coidar a saúde das persoas, de todas as persoas, é un deber básico de justiza. Un deber básico de xustiza significa dicir en terminoloxía máis clásica un deber perfecto. Isto é un deber exixible. Eu podo exixir aos demais que a miña saúde sexa coidada. Como? Bueno, o modo de ver, dun xeito público. É un obriga de todas as sociedades e, por tanto, dos nosos poderes públicos proteger a saúde dos cidadáns e coidar a saúde dos cidadáns. E coidar a saúde, de acordo con a definición que eu dín antes, non é só proporcionar a asistencia sanitaria senón atender tamén aos condicionantes sociais da saúde, os determinantes sociais da saúde. Eu non podo garantir unha saúde boa dos meus cidadáns senón garanto educación, senón elimino a pobreza, senón mellor as condicións sociosanitarias, etc. Bueno, é unha afirmación normativamente forte, pero alcanzable. Este é o contexto. Filosofía e saúde mesturado con autonomía e xustiza. E nos queda O eixo, ou polo menos, senón o eixo, o motor desta intervención, que é o tema da discapacidade. Por que a discapacidade? Porque é un escenario que explica, como decía, a evolución das nosas sociedades. Cando falo das nosas sociedades, falo fundamentalmente da sociedade occidental. E como a actitude da sociedade respecto destas persoas cambia tamén a nosa forma de entender os valores. E o tema da discapacidade e da dependencia en xeral é un tema moi complexo porque ten sido entendido de moitísimas formas ao longo da historia. Nos últimos anos, a disputa entre dous modelos de concepción da discapacidade ten centrado o debate, que é o chamado modelo médico ou biolóxico, o ás veces, e modelo social, ou concepción social da discapacidade as que me referiría agora. Claro, isto é a partir do século 18. E antes fálase dun modelo moral, algunos outros falan do modelo de prescindencia, isto é, a persoa con discapacidade ni siquiera forma parte da sociedade, polo tanto a sociedade non ten que ocuparse dela. Estas concepcións, estes autores son un modo de aproximarse a eles, pero me parece que probablemente o xeito máis claro de explicar a evolución da reacción e resposta da sociedade ante a discapacidade é establecer un paralelismo entre o tratamento da sociedade respecto dos animais non humanos e as persoas con discapacidade por así dicilo, o tratamento das persoas con discapacidade como un proceso de humanización da persoa con discapacidade. Hoxe en día nos parece, non son un paradoxo, senón casi insultante falar de humanización da persoa con discapacidade, pero se atendemos a historia, conceder condición humana a persoa con discapacidade é unha conquista moral, para que vexamos como temos evoluído. Ata o século XVIII, vives en o que chama Diego Gracia a fase de exclusión. Isto é, a persoa con discapacidade, nese momento, bueno, denominada de outras formas, obviamente, diminuído, deficiente, subnormal, etc. É un animal salvaxe. Que o que hai que facer? Bueno, a deficiencia é un desorden natural. Ética clásica, continuidade entre natureza Natureza como orde, como cosmos. Que é a deficiencia? De un caos, un desorden. Que é o que hai que facer? Expulsalo. Se non se pode ordear, o mellor... Es... Bueno, pois pues expulsémolo. Que se fai? Ou se nega a condición de persoa, ou se suprime e desaparece a deficiencia. Isto que se chama fase de exclusión. Non forman parte da sociedade. A partir do século XVIII ten lugar o proceso de domesticación, sobre todo domesticación clínica das persoas con discapacidade, a que chama fase de reclusión. Isto que tan ben ten explicado en outros sectores, toda a literatura que ten que ver coas institucións, entón que probablemente o máximo representante sexa Michel Foucault. Bueno, o que facemos é domesticar as persoas con discapacidade. É un enfermo e mediante a diagnose ou etiqueto como persoa con discapacidade, insisto, con outra terminoloxía, e o domestico en institucións. Está recluído, está territorialmente dentro da sociedade, pero confinada nun lugar no que non altere a vida ordinaria do resto dos cidadáns, ou dos cidadáns. No século XX, desde Despois da Segunda Guerra Mundial, ten lugar o que se chama fase de normalización e de integración. Empezan textos normativos a nivel internacional, a ocuparse das persoas con discapacidade, tamén certos movimentos sociais, destacando sobre todo o mundo anglosaxón e o mundo escandinavo, e o que temos é que a persoa con discapacidade cobra condición humana. Xa podemos falar de persoas con discapacidade en rigor, pero fixémonos que ainda teñen que ser integradas e normalizadas. Eles non forman parte do patrón de base do estándar, senón que teñen que asemellarse ao estándar. Existe un estándar que son as persoas sen discapacidade e elas o que fan é acompañar e xa compartir a vida con elas. E temos por fin, no século XXI, o modelo dos dereitos, un modelo no que a persoa con discapacidade é un suxeito de dereito. En ese sentido é igualmente digna, igualmente recoñecida co resto das persoas. Non hai ninguna diferencia de partida pola, por causa de discapacidade. Todas son persoas. O que sucede é que a discapacidade é un trazo que exixe un tratamento ético, social e xurídico diferenciado. Ese é o chamado proceso de humanización, dunha fase de expulsión da sociedade a unha fase de semellanza co resto dos cidadáns, ainda que dá lugar a tratamentos diferenciados. Pero entendamos mellor o que é discapacidade. Isto é historia. Deixemos agora o punto de vista histórico e vayamos ao punto de vista sistemático. Dicía que a discapacidade enténdese de moitas formas. O modelo por defecto, digamos, é o modelo médico. O modelo médico é o que entende que a discapacidade é unha patoloxía individual. É unha enfermidade. Ten unha característica biolóxica e o que hai que facer é curala ou rehabilitala. Isto é tratar esa deficiencia biolóxica para que se asemelle ao resto das persoas. O que fan é tratamentos curativos, tratamentos rehabilitadores ou medidas de compensación, que son as lentes, medidas de compensación dunha deficiencia visual, que son os aparellos auditivos para escoitar ben, que son as cadeiras de rodas, que son... O que hai que facer é iso. Pero a discapacidade, o que máis interesa aquí é subliñar a súa carácter individual, é unha patoloxía individual que se diagnostica medicamento clínicamente e a reacción social é curala ou eliminala porque é algo negativo que ten que ser eliminado na no medida posible ou compensado por outras vías. Fronte a este modelo, reacciona o chamado modelo social da discapacidade que é a segunda concepción, a concepción social. Aquí o péndulo vai a outro lado. A discapacidade era antes unha patología individual, agora non. Para o modelo social a discapacidade non é algo individual, senón que é unha construcción ou presión social. Non hai persoas con discapacidade, é a sociedade a que converte a certas persoas en persoas con discapacidade, poñéndolle barreras que impiden o seu desenvolvemento como persoas. Que o que hai que facer entón? Non curar nin rehabilitar, senón modificar a contorna, intervir no entorno social. Se se eliminan os obstáculos, non vai haber marxinación, non vai haber discapacidade. Unha rampla de acceso vai eliminar a diferencia que existe entre a persoa que pode subir as escaleiras e a que ten que empregar unha cadeira de rodas a outra vía. É só unha cuestión social. Non hai ninguna discapacidade presente na persoa. Que pasa? Que estes dos modelos, que son os modelos tradicionais, son imperfectos. Non vou entrar nas críticas deles de momento, despois podemos falar. Pero, por influencia do modelo social, fundamentalmente, desenvolvense outros modelos que subliñan dimensións alén da biología. Este é o caso do modelo da diversidade. O modelo da diversidade, hoxe en día denominada habitualmente diversidade funcional, por influencia do chamado modelo da vida independente do modelo social, di que a discapacidade nin é unha patología individual, nin é un problema de construcción ou presión social, é un problema de diversidade ou identidade. Todos somos distintos, todos temos diferentes trazos e a discapacidade é un deles. En ese sentido, a discapacidade enriquece a variedade social. E, por tanto, non pasa nada con ela, nada malo. Mais ainda, poderíamos dicir, algo positivo, porque incorpora un, unha aproximación diferente á realidade. E dá lugar tamén a configuración de grupos ou culturas. Agrupa as persoas pola súa identidade, esa identidade que ven dada por a discapacidade visual, a discapacidade auditiva, a discapacidade determinadas discapacidades físicas ou intelectuais ou de desenvolvemento. Que é o que se debe facer? non curar, nin rehabilitar, nin reprimir, tampouco intervir no contorna, non? O que hai que facer é aceptar a diferencia e coidala. Se trata, polo tanto, de protexer esa diversidade, como se protexe unha especie en extinción, no caso de que sexa escasa, ou como se protexe algo no que temos moita riqueza, pero que valoramos. Nada de eliminar, nada de intervir na contorna. Parecido, pero por outra liña é o chamado modelo de benestar, que é un modelo de corte anglosaxona. Este é un modelo moito máis teórico, non tan, non tan desenvolvido no movimento asociativo, que fala de que, que a discapacidade unha propiedade que ten os suxeitos que impide alcanzar o máximo nivel de benestar. Claro, o que di é discapacidade de todo aquilo que causa un dano ou un prexuízo. É unha definición dinos autores de carácter instrumental, se identificamos iso e o eliminamos, poderíamos alcanzar ese benestar. Aducen que é bo porque non ten que ver cun patrón de normalidade, isto e non compara a persoa con discapacidade con aqueles que non a teñen e non introduce diferencias porque este modelo é tan inclusivo que todos temos unha discapacidade na medida en que non alcanzamos o máximo nivel de benestar na algunha das nosas esferas vitais. Din que máis plural, porque se refire tanto a persoa como ao contexto, isto é, os obstáculos para alcanzar o benestar poden verdades polas miñas incapacidades ou polo contexto, é un concepto gradual. Bueno, insisto, un concepto moi teórico, que ten certa influencia na área anglosaxona como corrección dos modelos anteriores. Porén, un modelo moito máis interesante pola súa influencia no mundo asistencial e tamén pola súa influencia social é o modelo que propón esa clasificación internacional funcionamento de funcionamento da Organización Mundial da Saúde, que é o chamado modelo biopsicosocial. O que ven dicindo é que a discapacidade é un fenómeno multidimensional que ten que ver tanto co suxeito como coa contorna. E, polo tanto, é algo individual, pero ao mesmo tempo social. E o que hai que facer é clasificar determinados componentes que teñen que ver coa actividade do ser humano. Isto é, a discapacidade, por así decirlo, se avalía en acto. É un concepto aplicado, non un concepto teórico, que só se pode manifestar coa imposibilidade de desenvolver certas actividades, de lograr certos funcionamentos, de participar na vida social. Esta clasificación que se emprega hoxendía no ámbito das... non tanto das disciplinas clínicas quanto das disciplinas sociosanitarias. E, por último, o modelo dos dereitos, que é unha sorte de síntese, síntese normativa, digamos. Así como os outros teñen vocación normativa e acaban tendo unha función normativa na sociedade, teñen unhas orixes distintas. O modelo dos dereitos é o que está recollido na Convención das Nacións Unidas do ano 2006. A Convención das Nacións Unidas do ano 2006 é o primeiro tratado internacional de dereitos humanos do século XXI. O século XXI comeza con ese tratado, hai quen considera que iso un éxito porque significa recoñecer por fin a dignidade dos de dereitos das persoas con discapacidade e hai quen pensa que un motivo de tristeza que esperar ata o ano 2006 para que as persoas con discapacidade tivesen recoñecido os seus dereitos de forma expresa, porque eses dereitos xa os tiñan. O caso é que a primeira preocupación en materia de dereitos a nivel internacional foi a das persoas con discapacidade e o que ven facendo unha definición parecida, discapacidade tanto individual como social. Ten que ver con deficiencias que eu podo ter, pero sobre todo coa interacción do suxeito coa contorna. estas son unha serie de principios, valores, en realidad son principios en terminología da convención que nos explican que debe facer unha sociedade respecto das persoas con discapacidade. tan fíxense como comeza, recoñecer a súa dignidade. Por iso falaba de humanización das persoas con discapacidade, porque ata no 2006, a nivel internacional, non se recoñece isto. De feito, falan dun xeito aínda máis rotundo cando din dignidade inherente, sendo esta unha noción ou de un adxetivo superfluo, diríamos, para calquera na linguaxe filosófica dignidade inherente das persoas con discapacidade. Isto é, non nos preocupemos do adxectivo senón do sustantivo. Se unha persoa ten esa dignidade. Autonomía, falar da autonomía en respecto da discapacidade é dunha audacia brutal. A persoa con discapacidade por defecto, dependente. Nunca autónoma, heterónoma. Fala de independencia tamén, fala de non discriminación, de igualdade de oportunidades. E logo fala dunha serie de cuestións que ten que ver coa chamada discriminación acumulativa. Se vostede é unha persoa con discapacidade e ademais é muller, e ademais é menor de idade, e ademais é pobre, pouco lle queda para ser peor. Bueno, pois pues esta insistencia está ao longo da, da convención, que fala desa noción de saúde como capacidade. A, a discapacidade só se pode avaliar ben E se pode desbotar, se pode participar na vida social. De nada vale recoñecer dereitos se non se xercen bueno, diferencia, accesibilidade, en fin. Unha serie de factores. Pero vayamos ao que interesa. Isto é só como que en di o contexto. E o contexto é o que explica por que ten sentido utilizar a discapacidade como canle para examinar o que é autonomía e a justiza. Porque este cambio de perspectiva social en relación coa discapacidade ten como consecuencias o cambio do contido semántico tanto da autonomía como da xustiza. A autonomía e a xustiza xa non poden ser definidas igual despós de aceptarmos que as persoas con discapacidade están nesta situación de suxeitos de dereito. E veremos por qué. Por que autonomía e xustiza? Por que escollín autonomía e xustiza? Porque me parece que son dous valores inevitáveis en nosas sociedades. Ninguén pode entender a sociedade occidental contemporánea se non entende a autonomía. Pensemos, non sei, pensemos na educación dun neno. Para que se educa un neno? Para que sexa autónomo. Cada vez máis autónomo. Cada vez máis autónomo. A educación implícita ou explícitamente, vai dirixida a fornecer argumentos para que as persoas actúen de xeito autónomo na sociedade. Cuestión distinto que entendamos por autonomía, que agora veremoslo. Pero autonomía é a forma de entender o comportamento e a reacción social nas sociedades ocidentais contemporáneas. Porque vemos que os seres humanos somos axentes morais. Non só axentes morais, pero somos axentes morais. Claro, necesitamos autonomía, nos valoramos a autonomía e nos consideramos un deber protexer a autonomía. Primeiro, por que necesito autonomía? Pois, entre outras cousas, porque os seres humanos somos seres que decidimos e temos que tomar decisións. O sea, desde que nos levantamos ata que nos deitamos, tomamos decisións impostas, dirixidas, pero non paramos de decidir. E esas decisións, ás veces, poden ir orientadas polos demais, pero outras veces tomámoslas nos. E por outra banda, pola configuración nosa e do mundo, que non é unha configuración necesaria, senón contingente. Non está plenamente determinada cada unha das nosas vidas, nin o mundo no que nos vivimos. E esa posibilidade de configurar o mundo e a nosa vida exixe tomar decisións. E decidimos nos nas nosas sociedades que esas decisións sexan tomadas primordialmente por cada un de nós e non impostas desde fora lo tanto, é unha necesidade de tomar esas decisiós, pero é un valor que as tomemos nos e un deber respetar que as tome cada un por sí mesmo. E por iso, hai unha razón subxectiva que eu coñezo a miña expectativa de vida, pero sobre todo unha razón intersubxectiva, que é, cando eu actúo autónomamente e respecto a autación dos outros como seres autónomos, estou respetándoos como individuos esta forma de entender a nosa sociedade correcta ou non, pero a autonomía forma parte da nosa arquitectura social. O asunto é autonomía ou autonomías. Non me vou meter nas concepcións liberais, comunitaristas, republicanas da autonomía. Logo xa nos meteremos, é necesario. O que me interesa subliñar é algo que nos aprende a discapacidade. Cando eu falo dunha persoa autónoma, na linguaxe común, o que penso é unha persoa capaz de decidir por si sí mesma é a primeira autonomía. É autónomo, pode tomar decisións. Pero ese sou só unha das dimensións da autonomía. Xunto a ela, temos outra que é decisiva. A autonomía decisoria é a liberdade de elixir. Ou seja, que eu poda tomar unha decisión por mi mesmo, que teña a capacidade de deliberar sobre varias opcións, escoller unha delas. Isto exixe, obviamente, que exista un habano de eleccións valiosas e isto leva nos outro valor do que non vou tratar agora pero vai entrar que o te valor da igualdade isto é un certo contexto de xustiza pero elixir non é toda a autonomía pensen en Amalia que é a miña nai Amalia ten 80 anos recén cumplidos e o que máis lle gusta polas tardes é ir tomar un café coa súa irmá Marisé que a miña tía. Está na casa e di, José Antoniño, que o trato que me dá ela, vou tomar un café con Marisé. Dá a volta, mira a porta, e volve a dar a volta, e mira para min e di, onde vou? Miña nai ten autonomía decisoria, abondo, pode decir todo o que lle peta, ten autonomía funcional, nada. Necesito un titor, necesita que a deixe en paz, que necesita que a acompañe, Por que a discapacidade de dependencia aprende nos iso? Porque as persoas poden ser incapaces de realizar as súas propias decisións, pero poden decidir por sí mesmas. Moitas veces, cando dicimos que alguén non é autónomo, estamos anulando a súa capacidade de decisión cando en realidad o único que necesita é complemento para a autonomía funcional. E esta é un aprendizaxe da discapacidade e da dependencia. Eu non podo dicirlle a miña nai que ten que facer. O que teño é que axudarlle a que faga o que ela decidiu facer. Porque ela é autónoma. E aí o dereito é un dos primeiros que debe reflexionar sobre as súas reaccións. Porque non se trata de incapacitar as persoas con discapacidade, senón se trata de complementar as súas carencias para que podan realizar as súas decisións. Ou, cando non poda decidir, acompañala no proceso de decisión ou reemplazar as decisións, non pasa nada, pero si sí diferenciar dous ou se queren dúas esferas ou dúas dimensións da vida que son distintas. Pero pensen, esta é a miña nai, como a miña nai moita xente ou unha persoa con tetraplexia, Xavier, outro amigo meu, o que máis lle gusta é tomar un café pola mañá e ler o xornal, ata que chega o asistente persoal, nin café nin xornal. El ten claro que quere facer a primeira hora da mañá, pero non o pode facer por si sí mesmo. Bueno, fíxense que o grado de dependencia é tal que eu para vir a Pontevedra necesito o tren tamén. Son dependente. Eu tiña claro que quería facer. Pero ao final todos dependemos, pero non neste grau. Donde aprendimos? Da discapacidade da dependencia. O sea, a autonomía non é o mesmo, non é só tomar decisións, é tamén realizarlas. É facer ou non facer, o elixir como quero facelo. Bueno, e logo hai outra dimensión que está a cobrar moita importancia pola digamos, pola especie de multiplicación desmesurada e infinita da información. A información sempre foi importante, pero hoxe en día o caudal de información é brutal. Que significa autonomía informativa? Controlar o destino da miña información. A to punto de que o dereito o dereito occidental, si, o no dereito occidental, desde o ano 1983, recoñece no polo Tribunal Constitucional Federal Alemán o chamado Dereito a Autodeterminación Informativa, que logo en España falase de liberdade informática e de dereito a protección de datos persoais. Que significa? Que eu controlo a miña información. Quen ten a miña información? Que queren facer con ela? Podo acceder a miña información? O control da propia información é vital nun mundo no que a información determina a nosa identidade. Cantas veces non nos din como somos ou como deberíamos ser ao fío desinformacións espalladas e illadas. Eu quero controlar a miña información. Por tanto, a autonomía informativa é unha dimensión que cobra importancia co desenvolvemento das tecnologías de información e comunicación. Que hoxe en día ten menos que ver coa discapacidade de dependencia, pero que atraio tamén aquí porque non ten sentido falar da autonomía dos individuos, senón das autonomías dos individuos. Quedémonos de momento coa autonomía decisoria e autonomía funcional. Autonomía é inevitable. Pero hai outra dimensión, outro valor, outro piar das nosas sociedades que tamén é inevitable. Isto sempre foi así. Pero hoxe ten unha dimensión distinta. Cando falamos da justiza na sociedade, en que pensamos na distribución dos recursos recursos insuficientes pero como repartilos de xeito equitativo isto é, dándolle a cada quen o que necesita a cada quen segundo as súas capacidades a cada quen segundo os criterios son moi diversos o que pasa é que distribuir está ben pero antes de distribuir temos que pensar noutra dimensión da justiza non da justiza conmutativa que nos falaban xa os clásicos, Pedro. non da xustiza legal ou social, senón da xustiza como reconhecemento. A xustiza como distribución é dar a cada quen o seu, a cada quen o que merece. Se é xa o criterio de merecemento, insisto, diferente, pode ser capacidade, pode ser outro, outro criterio de mérito. Pero antes temos unha dimensión de xustiza que é a xustiza como reconhecemento, que é Non falar de outra cousa que de dignidade. O sea, polo feito de existir, ten que formar parte da distribución. Que o que fixo a sociedade respecto das persoas con discapacidade? Excluílas da distribución dos bens. Esa é a outra lección que nos dá a discapacidade. Se eu excluo da sociedade ou recluo na sociedade, os, as decisións sobre a distribución as toman persoas sen discapacidade, que xeralmente excluen as persoas con discapacidade e ao resto das minorías do reparto. Polo tanto, cal é a primeira obriga social en relación coa, coa justiza? Recoñecer a todos os cidadáns de xeito igual. E a partir dese de recoñecemento facer a distribución. Isto é, permitir a participación na decisión sobre os criterios de reparto. E por iso, Agora entrar en ese tema as teorías do recoñecemento que dime, primeiro xustiza como recoñecemento, segundo, xustiza como distribución. Isto por unha banda, e a outra cuestión importante é cando falamos de distribución de recursos. Estamos pensando en destinatarios, estamos pensando en xustiza desde un punto de vista individual, en destinatarios concretos, sexan individuos ou grupos, pero hai outra dimensión da xustiza ou sobre todo da inxustiza que debemos corrixir antes, que é a chamada injustiza estructural. Evoquen o comezo da sesión. Que a saúde? Un conxunto de capacidades que eu teño e un conxunto de elementos sociais que determinan a capacidade de converter esas capacidades en funcionamentos, os chamados determinantes sociais da saúde. Que a injustiza estructural? as condicións sociais que impiden que certas persoas podan desenvolver unha vida satisfactoria a diferencia de outras, porque viven nunha, nun contexto de pobreza, porque non teñen educación, porque non teñen acceso a un traballo digno, etc. etc. Entón, esa xustiza estructural, de novo, é previa ao reparto. Entón, a discapacidade e a dependencia, igual que outras minorías, pero en concreto esas dúas, aprendennos que estas dimensións de xustiza sempre deben preceder as xustizas tradicionales, ou que chamaríamos xustiza desde o punto de vista da linguaxe común. Bueno, e todo isto se pode fundamentar filosóficamente? Sí. De feito, ten tres piares, que son o enfoque das capacidades, o enfoque dos funcionamentos seguros e as teorías do reconhecemento. E xa voume encaminhando así a parte final. Claro, todo isto que dixen pode ser convincente ou non, pero ten un sustento e ten unha forma de explicarse. Por que autonomía e por que xustiza? Cando se fala das teorías da xustiza, normalmente se fala de diferentes opcións. Se fala da teoría dos bens primarios, por exemplo, de John Rawls, que é a máis, probablemente a máis popular da final do século XX. Se fala das teorías consecuencialistas, utilitaristas ou bienestaristas, ás veces. Unha teoría da xustiza que debe garantir a satisfacción do benestar persoal ou a maximización da utilidade do maior ou o que debe facer, por exemplo, a teoría, unha teoría socialdemócrata ou liberal no sentido norteamericano, como a de Ronald Dworkin, que fala de que o que hai que facer é proporcionar recursos, unha sorte de igualdade de recursos a todas as persoas para que poidan levar adiante a súa vida. Ou garantir funcionamentos, non a igualdade de oportunidades, senón a igualdade de resultados, en certo modo. Bueno, eu creo que todas estas teorías son achegas importantes, pero palidecen ante a chamada teoría das capacidades, o enfoque das capacidades, que o que di que unha teoría da xustiza o que debe proporcionar é medios para que unha persoa poida facer ou ser certas cousas. E iso ten que ver coas súas aptitudes individuais e aptitudes ou o contorno social. Esta é unha teoría defendida por Amartya Sen, o Premio Nobel de Economía, polo vínculo entre Economía e Justiza, ou por Martha Nussbaum, a filósofa norteamericana. E o que di é que esta teoría das capacidades o que debe facer é garantir un adro básico, un nivel básico de capacidades a todos por igual e a partir de aí permite certas diferencias. Esas capacidades son moi diversas. Ela di que poden reducirse estas dez. Xa ven que está prácticamente todo está a saúde, esta vida, esta integridade corporal, pero están tamén elementos como os sentidos, imaginación ou pensamento, as emocións, a razón práctica, ou seja, a capacidade de traducir en acción o que eu decido, a filiación, isto é o vínculo cos demais, a sociabilidade, diríamos noutro no termo. O vínculo cos outras especies, polo tanto, non só socialidade no sentido humano, senón tamén vínculo con outros seres vivos, o xogo, a dimensión lúdica da vida e o control da propia contorna control político e control material. Bueno, as capacidades é como unha forma refinada da teoría das necesidades de influencia marxista da década 60-70. É unha forma avanzada que ten que ver con algo que recuperarei o final e é que nos, non somos seres de carencias senón seres de finalidades. O enfoque das capacidades está moi ben, bueno, me parece a mí, pero é insuficiente porque lle falta algo e é que nos vivimos durante moito tempo eu o que quero non é que me garantan as capacidades agora, senón que me as garantan ao longo da vida. E que me permitan certa seguridade, certa tranquilidade cando eu tome decisión. Isto é, que eu tome unha decisión para desenvolver unha capacidade, pero esa capacidade se poda traducir en funcionamento ao longo do tempo. Pensen, eu decido estudar filosofía. Home, eu quero ter certa seguridade de que ese estudo vai ter un vais a reflectir nun futuro profesional, non que as condicións sociais se xan tan hostis que o único que fagan é que traballe de todo menos de filósofo, ou bueno, de profesor de filosofía. Esa é, esa, digamos, esa finalidade do enfoque dos funcionamentos seguros. Non? Parte dunha cousa que di, todas as desvantaxes sociais son problemas de xustiza, e lembren o que dicíamos ao comezo, un problema de xustiza é algo exigible, algo que se debe corrixir e que se pode exigir a súa corrección. E un funcionamento seguro, o digamos, o complemento significa que non se trata só de ter capacidades, senón de ter capacidades reais de traducir esa capacidade nun funcionamento, nunha vida satisfactoria. Tengo un no enfoque dos funcionamentos seguros o que fai é descender a realidade o enfoque das capacidades e proporcionarlle continuidade no tempo. Bueno, que máis ou menos é o que explico aquí. Eliminar as desvantaxes sociais injustas, que non teña moitas oportunidades de escolla. Que era a autonomía decisoria, Poder elixir entre un número suficiente de alternativas valiosas. Non vale dicir, vostede puido escoller entre que? Entre cruzar a vía correndo ou entre ir camiñando de da Coruña a Pontevedro e ir en tren. Mire, ese non é unha alternativa. A alternativa será o mellor o autobús ou o tren, pero non camiñar o tren. Por lo menos se teño un determinado período de tempo. Este enfoque subliñe eses aspectos e o que chaman desvantaxes corrosivas. Isto é, hai certas desvantaxes sociais que non só so afectan a unha capacidade, senón a moitas. A educación. Se eu non teño boa educación, ou se eu non teño unha boa capacidade de afiliación, de vínculo cos demais, probablemente a miña cuestión de xogo, de emoción, de razoamento práctico, etc., vai verse diminuída. Estas son as desvantaxes corrosivas. A falla nunha delas espállase a todas as demais que debe garantir o contrario que se mantenhan ao longo do tempo isto é, que hoxe que eu fago baixa, se proxecte despois que as alternativas que eu reciba sexan seguras polo tanto que eu pode ir en tren e pode ir un autobús bueno, un autobús en condicións e os chamados funcionamentos fértiles isto é, hai certas capacidades que desenvolvidas desenvolven as súas as consecuencias beneficiosas noutras. De novo a educación. Se eu estou educado, vou ser capaz de razoar prácticamente, de vincularme cos demais, de experimentar a experiencia estética, de controlar a miña contorna política material, etc. Isto é, hai funcionamentos que multiplican o seu valor positivo. Este enfoque dos funcionamentos seguros que se debe a un filósofo político anglosaxón, inglés, que é Jonathan Wolfe, e Abner de Xalit, nesta obra de Isadvante, xa no 2007, desenvolveno a partir dai, ten outra cousa positiva, que é engadir novas capacidades. Entre elas, algunhas que parecen aparentemente menores, pero que teñen moita importancia. Obviamente, eu veño do dereito, entón hai un certo nesgo ou orientación a fixarme nestas cousas, pero o comentábamos no xantar, Cumprir ou non cumprir o dereito non é unha cuestión xurídica, é unha cuestión cívica. Ten que ver co modo de entender a sociedade. E, polo tanto, obrigar a unha persoa a actuar contra a lei para poder gañarse a vida significa estragar a súa vida. Porque significa non permitirse vivir no modo de vida que queremos facer. Se nos escollemos o dereito como criterio normativo común, temos que proporcionar a xente medios para que non teña que roubar para vivir. Se está obrigado a roubar para vivir, a nosa sociedade inxusta. Isto que nos están a dicir máis ou menos. Bueno, e finalmente, algo que xa anticipei, que son as teorías de reconhecemento. As teorías de reconhecemento son, en boa medida, resultado da terceira escola de Frankfurt, especialmente de Axel Honneth, o sucesor de Jürgen Habermas e Carl Otto Appel, e tamén no mundo anglosaxón de Nancy Frazier, pode ser de Eris Marion Young, hai algo de Paul Riquet, son quere irse pola vía francesa, en España algo tratou a de la cortina por influencia da, da escola de Frankfurt. En que consiste isto das teorías de reconhecemento? Bueno, pois, pues, algo tan sinxelo como antes de repartir identifica quen compón a sociedade, recoñece a todos por igual e logo procede ao reparto. E o reparto non o fagas ti, senón que o faremos entre todos aí ve esa influencia da Escola de Frankfurt, a dimensión dialóxica da Escola de Frankfurt. Pero o que nos están dicindo é, primeiro recoñece, isto é, integra a comunidade na que debe repartir e logo reparte. E para iso, recoñecer significa non só identificar, senón invitar a que participen. Eses dous criterios da segunda escola de Frankfurt, da teoría de acción comunicativa, liberdade e igualdade de participación no discurso, posibilidad de interpoñer ou de introducir todos os argumentos, de cuestionar todos os argumentos por igual. Isto está aquí. O que pasa que se traduce desde o punto de vista ético nesa axixencia de recoñecemento. Axel Hone distingue varios niveis de recoñecemento, fala dun recoñecemento máis amplo que el identifica logo como amor, Fala do logo dun recoñecemento xurídico que tradúcese como respeto e recoñecemento dos dereitos e fala da estima social que isto é algo máis exixente. Tanto amor como a estima social non son exixíveis. Dependen dos suxeitos, pero hai un mínimo de recoñecemento que todo o mundo debe desfrutar que o recoñecemento xurídico. Por eso falaba antes de dignidade. A dignidade que é o fundamento de todos os dereitos e o que explica que todos, con ou sen descapacidade que o que nos convoca hoxe aquí, merezan ese trato xusto. Bueno, pois a conclusión. Esta diapositiva o que nos explica é eh, como fomos e como somos ou como deberíamos ser. Ante a discapacidade, temos sido no mellor dos casos paternalistas beneficentes ás veces temos sido cruéis pero significa que procuramos facer o ben desas persoas pero tratarlas como nenos entre outra como xente non autónoma non capaz de tomar decisións e por iso a actitude que nos movía era solidariedade caridade compaixón que son virtudes ou actitudes non exixíveis. Falamos de teronomía, estas persoas non toman decisións, non fixan a seus propios criterios de vida, están nunha situación de silencio ou de monólogo, ou non existen na sociedade, primeira etapa, ou están recluídos, falan pero ninguén xes escoita. Que modelo temos hoxe, O que modelo nos obrigan a ter hoxe o reconhecemento da discapacidade e da dependencia? non falamos de discapacidades, senón de capacidades ou capacidades diversas, se fala. Falamos de dereitos e, polo tanto, de exixencias de justiza. Falamos de justiza, falamos de igualdade, falamos de autonomía e falamos de diálogo. As persoas con discapacidade interactúan ou deben interactuar exactamente igual que as outras no mundo social. Mais ainda, a perda da súa participación significa empobrecer a sociedade, porque perdemos perspectivas que non só enriquecen, senón que explican mellor a realidade na que vivimos. E isto axúdanos a comprender que é o que somos. En realidad, a discapacidade e de dependencia, igual que nos explican o que a saúde, a justiza e a autonomía, tamén nos axudan a entender que tipo de seres humanos somos nos, os que presuntamente non temos discapacidade. Todo ser humano é unha síntese da autonomía e da de dependencia. Somos vulneráveis, somos interdependentes, somos fráxiles, somos necesitados. O máis característico é que todo o día estamos sometidos a influencias externas, pero como somos autónomos, ao final, a decisión é nosa. Ou debe ser nosa. Isto implica algo que non está aquí, que é responsabilizarse das propias decisións, pero a responsabilidade é un tema para outro día que isto non nos agora. Por lo tanto, dependo dos demais, pero en última instancia son eu que toma decisión. Isto que significa un animal autónomo. E son non un ser necesitado, menesteroso, vulnerable, senón un ser de finalidades. E por iso non me vale a teoría das necesidades. E escollo a teoría das capacidades. Porque eu planifico, deseño as expectativas de vida, e tomo decisións acumulativamente para guiar a miña vida de acordo cos meus plans que poden ir mudando ao longo do tempo. E así vou configurando a miña identidade coas miñas decisións e coa contorno obviamente, e coas decisións dos demais. E isto significa que toda a nosa vida é un proceso, como di ela Stacey McIntyre neste libro Animais Racionais Dependentes de conversión en razonadores prácticos independentes. O proceso de educación dos animais humanos é un proceso de conversión en razonadores prácticos independentes. Razonador práctico é a persoa que pensa para traducir en acción as súas decisións. Independente non significa que os demais non influan en min, senón que ao final son eu quen asume as decisións. En suma, somos animais, isto que nos di él, El en ese libro compáranos cos golfiños, bueno, compáranos con todo o que lle pasa por diante. E somos humanos. Somos autónomos e somos dependentes. Isto evita a híbris de equipararnos aos deuses e a barbarie de reducirnos aos animais non humanos ou ao comportamento dos animais non humanos. E nos permite afirmar que toda autonomía requir un mínimo de xustiza e non só para a discapacidade de dependencia. Un mínimo de xustiza significa que non hai persoa mente autónoma se non vive nun contexto de xustiza. O sea, se non hai igualdade, non hai autonomía, por dicirlo de alguna forma. E desde a outra perspectiva, unha xustiza que inclúe autonomía, pero que non é súa autonomía. A autonomía non é independencia, non é a capacidade de facer por min todo, senón que non somos agentes racionais pero existe unha dimensión da vida que non ten que ver co que nos facemos senón coas cousas que nos acontecen que é o que os clásicos gregos chamaban a tigé o destino, ou a fortuna hai cousas que non decidimos que nos pasan o sea, a min que me chegue esta invitación non é algo polo que eu fixera nada. é algo que me acontece e nos acontecen moitas cousas na vida non é só autonomía o que goberna a nosa vida, senón tamén unha dimensión, se se quere, pasiva xunta a esta dimensión activa. E por iso, a xustiza requiere tanto recoñecemento en xeral como distribución, e requiere, como dixía antes, unha xustiza estructural e individual. E concluo xa. Se todo isto tivese que elevar ao tema central das xornadas, da semana, que a saúde diría que o que merece todo ser humano en materia de saúde é o que poderíamos chamar un dereito a unha capacidade de saúde segura, que sería a expresión ou a proposta normativa que traduce todo o que contei. Ese dereito a unha capacidade de saúde segura ten un conxunto de obrigas básicas de recoñecemento, se todo mundo debe gozar un mínimo de saúde, que son os valores básicos recoñecidos como dereitos constitucionais. E fíxense como dicía o comezo, a saúde non é só que non haxa dor nen enfermedade, senón tamén que non haxa humillación, que non haxa explotación. Se non é só o problema sanitario, senón que hai moitos dereitos e moitos valores en xogo. E logo, a justiza distributiva, que é a que produce os nosos debates. Que iso xa depende das condicións sociais, políticas, económicas, que son dereitos ou son decisións que tomamos políticamente no marco da distribución. Non da distribución sanitaria, senón destiñando máis diñeiro á dependencia que outras cousas, ou a educación que outras cousas son, as decisións que ás veces se di vulgarmente sobre os orzamentos xerais do Estado, o sea, onde queremos destiñar o diñeiro. Polo tanto, que é o que nos aprendeu a discapacidade e que é o que nos aprendeu a dependencia que a justicia e a autonomía hoxendía non poden ser entendidas como foron entendidas antes senón que son moito máis ricas gracias a elas e nos tamén podemos entendernos mellor, probablemente dun xeito máis humilde e saber que seguimos a ser autónomos pero ao mesmo tempo seguimos a ser dependentes e que o xusto nunha sociedade é atender as necesidades de autonomía e as necesidades de dependencia de todos nós. Mais nada, moitas gracias.